A treintena de fotografías que compoñen a mostra Atadoras de José Luis Rodríguez Ruza xa poden verse no Lustre Rivas. Con esta exposición dáselle visibilidade á cultura mariñeira e inaugúranse as actividades culturais vencelladas aos encontros de embarcacións tradicionais que chegan á Ribeira en xullo. O Lustre Rivas é un dos puntos de referencia da cultura e da arte en Ribeira e dende este venres acolle unha nova exposición. Trátase da mostra titulada Atadoras do fotógrafo afeccionado José Luis Rodríguez Ruza. Está composta por 28 imaxes derredeiras de Portosín, Porto do Son e Aguiño. O artista non puido asistir á inauguración da mostra, pero a Concelleira de Cultura ribeirense, Antía Alberte, falou del. Sinalou que un amante da fotografía é un fillo adoptivo de Galicia. Vive aquí, vive en Porto do Son, pois aficionouse moitísimo ca cultura do mar, non? Entón, pois pensando neste encontro que imos a ter este verán tan importante en Ribeira, pois pensamos en facer esta exposición, pensamos en facer algunha exposición, aparte pois algunha outra cousa, algún obradoiro, algunha actividade que vaya poñendo sobre no foco, no centro, que este verán vai a pasar unha cousa moi importante en Ribeira, que é ese encontro de embarcacións tradicionais que seguirá logo ca Festa da Dorna. Entón, pois pensamos que unha exposición fotográfica sobre as atadoras pois facía honra a todo iso, non? Sendo as mulleres do mar as que sosteñen ao final tamén principalmente Ribeira, porque aquí temos pois a industria conserveira que as que son a base da industria conserveira tamén son as mulleres, non? E apuntou que esta é a primeira dunha serie de actividades vencelladas estes encontros que se desenvolverán nos vindeiros meses. Para celebrar como se merece ese encontro de embarcacións aquí en Ribeira. Representantes das dúas asociacións e encargadas da organización dos encontros xunto ao Concello, a Real Ilustre Cofradía da Dorna e Culturmar estiveron presentes nesta inauguración. Anxo García, da Cofradía da Dorna, agradeceu a todas as persoas, entidades e administracións a súa colaboración cos encontros e destacou neste caso o artista José Luis Rodríguez Ruza. Temos que dar unhas gracias moi especiales. Cando nos presentamos o proxecto para acoller este 17º encontro na Asamblea Xeral de Culturmar, un dos pilares deste proxecto era poñer en valor o papel da muller no mundo do mar. E nunca mellor traída a exposición de José Luis Ruza, porque un dos millores exemplos que temos do papel fundamental da muller no mundo do mar son as atadoras. Eu sempre digo o mismo, parece que nos esquecemos, cando nos acostumbramos a ver as cousas, parece que van perdendo valor. As atadoras pasa un pouco igual, pásanos un pouco igual, están aí sempre, chova, vente, faga sol, sempre están, de estar tan acostumbrados a velas parece que se nos esquece o que de verdad vale, E con esta mostra quérese poñer en valor o seu papel importante no sector mariñeiro e destacar o seu labor. O secretario de Culturmar, Marcos Buide, afondou no que serán os encontros onde chegarán embarcacións de diferentes puntos de Europa, España e este ano tamén de Chile. A estimación que temos agora está no entorno das 130, 140, Para iso estamos facendo o número de atraques e fondeos dende a Comisión de Mar, xa estudiando mirando metro a metro onde se poden amarrar as embarcacións. Temos lanzado tamén a inscripción de voluntariado. Actualmente estábamos mirando Anxo Maiseu, estamos en 21 persoas de voluntariado xa inscritas. Este voluntariado participa activamente temos comprobado que despois se involucran nas asociacións directamente. Moita xente coñece o mar e as embarcacións gracias ao voluntariado. O alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, destacou a importancia de volver ás orixes, de manter viva e compartir a cultura mariñeira tan característica do municipio e as actividades vencelladas ao mar. Son fotografías que visibilizan o traballo da muller. As imaxes que hoxe vemos aquí poderían dicirse que ata teñen sentimento, se nos fixamos nas mans de cada atadora, nas miradas ou no traballo que están realizando, veremos que hai un sentimento. E son mulleres dunha xeración, pero tamén son mulleres que preceden xa de moitos anos dunhas xeracións que veñen traballando ao longo da historia, que sempre foron invisibles, pero tamén foron imprescindibles para as persoas que traballan no mar.
porque as redeiras manteñen esa tradición, sosteñen esa parte fundamental do patrimonio. E a través do seu obxectivo, Ruza captura o seu labor e con esta exposición dáselle visibilidade e recoñécese a súa importancia. A mostra pode visitarse no Lustres Rivas ribeirense ata o 28 de abril.